Bueno, antes de nada, agradecer o convite que se me fai por parte dos organizadores destas xornadas e do Consello de Cultura Galega pola organización desta temática. Veño a abordar, como xa sabedes, entendo, as redes, os servicios de inteligencia británico en Galicia durante estes anos da Segunda Guerra Mundial. Nesta primeira exposición, aínda que se podería matizar moito máis, evidentemente entendo que se matizará moito máis despois no debate posterior, creo que convinte plantexar algúns temas centrais, non? Antes de nada, eu parto dunha idea de que o mundo da información é un mundo moito máis global do que parece. Para chegarnos a él, para chegarnos aos servicios de información, temos que ter en conta non tanto o pensamento prototípico que temos das películas, libros, etcétera, sino que esa información é unha información, digamos, que está aí e que os servicios de información a recollen e despois, independentemente de cara onde vaya, digamos que hai como unha especie de mercado e ese mercado funciona despois. Non? Por lo tanto, é un mundo no que está todo moito máis, non hai, digamos, unha diferenciación tanto entre bandos, non? Mas que na finalidade e no fin, no objetivo final desa información. Non? É un mundo moi complexo, evidentemente, é un mundo moi opaco, por propia definición, é dicir, os servicios de inteligencia sirven non só para informar, senón tamén para contrainformar. É un mundo no que, evidentemente, bueno, temos unha complexidade maior non a hora de abordalo, non? Temos que partir, como pasa tamén con moitas outras fontes, como pode pasar, por exemplo, coas fontes das causas militares, temos que entender o contexto no que se realiza. En este contexto que hai que filtrar moito esa información. Non todo o que se diga nestes papéis, evidentemente, pode ser verosímil, e para iso o contraste do historiador creo que é fundamental para entenderlo. Non? Hai bastantes semellanzas entre o proceso de investigación dun historiador e o proceso de investigación das redes de dos informantes, digamos, non das información, dos servicios de información. Ben, a Segunda Guerra Mundial é un período, evidentemente, de desenvolvemento, de moito desenvolvemento pola propia necesidade destes redes de información, e temos que decir que, bueno, de saída, Galicia, aínda que podamos pensar digamos, dun xeito, digamos, que ten un papel colateral, non o ten. Galicia ten un papel central que se observa moi ben cando observamos as redes de información. Central no rumbo da Segunda Guerra Mundial, especialmente en Europa, lóxicamente. Pero Europa é, como se sabedes, tamén un dos núcleos, evidentemente, lóxicos desa guerra mundial. Non? En Galicia hai unha presenza notable de redes de información, fundamentalmente británicas, que, como xa comentarei, comenzan a estenderse de unha maneira máis, digamos, consolidada a partir do ano 40, especialmente do ano 41, pero a rede alemana, é dicir, a rede nazi, xa está instalada dende os anos 34, 35, 36, nos anos da Guerra Civil e posteriormente. Quero dicir, os mundos da información son realmente están ben presentes en Galicia. Entre outras cousas, porque moitas veces non nos decatamos de que Galicia era un punto de comunicación importante, non só polas vías marítimas, non só porque sempre estamos na esquina da Península Ibérica, e, por lo tanto, sempre hai que tomar como referencia esa curva, non só por iso, senón que de Galicia saía o cable inglés, de Galicia saía o cable alemán, dende Vigo, non? E, por lo tanto, a comunicación, o control deses portos, o control desas redes de comunicación é importante estratégicamente, non? Como supoño que falará o ponente anterior, non? O profesor Giraldes. Non? Ben, vou presentar brevemente estas 5 fases. Non? 5 fases da estructura, digamos, británica en Galicia, non? Dos servicios de información. A primeira é unha fase, digamos, que vai increscendo. Non? O límite final desta sería o ano 1940, a primavera de 1940, na que hai un cambio de perspectiva contra Churchill no goberno e activa todas os servicios de información en territorios ocupados
perdón, non ocupados estrictamente polos nazis, pero controlados polos nazis. Estou falando, por exemplo, de territorios como, por exemplo, Checoslovaquia, como, por exemplo, España, ou, por exemplo, Portugal. E se activan, e se intensifican, e se crean, e se desenvolven dun grado extremo estas redes de información. Non? Ese sería o punto final. O punto inicial, eu creo que temos que esta perspectiva de onde chegan os servicios ata onde chegan os servicios de información británicos, hai que ter en conta cun continuum cara atrás. Non só na Guerra Civil, sino incluso nos meses anteriores á Guerra Civil, non? Onde, bueno, explicarei un pouco este proceso entre 1935 e 1940, que é un proceso evidentemente evolutivo que maio a primavera de 1940, o cambio de actitude dos británicos fronte á guerra cambia esta perspectiva. Non? A segunda fase é unha fase que vai dende aproximadamente anos 1941, 1942, posiblemente 1943, ata o verán de 1943 aproximadamente, non? Primavera, verán de 1943. Esta fase é unha fase na que digamos, as redes británicas se instalan na península, tamén en Galicia, con dous elementos importantes. Por un lado, estruturas de información. O primeiro de todo é, evidentemente, ter información suficiente para poder operar sobre estes territorios. E a segunda, esta é unha circunstancia pouco expresa, moi pouco expresa, porque, sin embargo, cada vez máis vamos achegándonos a unha realidade delo, tamén a formación dos primeiros núcleos de guerrilla, non só en Galicia, non só a Federación de Guerrillas León Galicia, senón tamén de España. Bueno, pois estes primeiros núcleos, esta primeira guerrilla está plantexada con apoio de formación británico en distintos territorios, con apoio de formación británico en Galicia, ¿no? En Galicia e no seu territorio. ¿No? Esta influencia británica, como se traduce? Bueno, falaremos un pouco despois, un poquinho máis extenso, pero tradúcese fundamentalmente en creación dunhas estructuras militares estrictas que aglutinen a esas bolsas de fuxidos que estaban na Guerra Civil espallados polos montes de Asturias, de León, de Galicia, en Portugal tamén, e que os estruture dunha maneira militar e con un objetivo militar. Como denotamos que son dun influxo británico? Bueno, unha das cuestións fundamentais é que non hai unha extensión, unha elevada extensión de membros do Partido Comunista, pero ademais nos seus regulamentos quedan ben expresos o seu apoio cara unha democracia parlamentaria. Ben, a terceira das fases sería o ano 1943 ata outono de 1943. No ano 1943, as Nacións Unidas, tanto Gran Bretaña como Inglaterra, como Gran Bretaña, perdón, tanto Gran Bretaña como Estados Unidos, consideran que hai que forzar a Franco a sair do goberno e van intentar forzalo con medidas de presión tanto internas como externas. Non? A interna, sen dúbida ninguna, é a asinatura dos procuradores no verán de 1943. A interna tamén é as perspectivas, a financiación, ademais, previa aos generais de Franco para levar adiante o golpe de Estado que bote fora Franco e coloque a don Juan no poder, e tamén de carácter externo con un ultimátum co apoio de Estados Unidos que se lle fai chegar a Francisco Franco na súa residencia de verán no Pazo de Meirás en agosto de 1943, no medio, ademais, nas datas da conferencia de Quebec, onde se decide cal vai ser o futuro, onde se debate cal vai ser, ademais, o futuro da Península Ibérica. Ben, a partir de outono de 1943 hai un impasse entre esta visita de agosto ata outubro, outono, de 1943, hai un impasse, un período, quizáis, eu creo que dos máis no que tivo a maior posibilidade de Franco de sair do poder, xa que a amenaza dunha invasión británica era prácticamente inminente.
xa iremos vendo como Galicia vai xogar un papel fundamental nesta presión. Perdón. A cuarta fase sería desde finais do ano 43 ata finais do ano 44 e a partir dese momento esa quinta fase cunha reconfiguración cara á Guerra Fría. Ben, empezando pola primeira das fases, hai que decir que esta primeira fase de 1935 a 1940 hai que ter en conta que Gran Bretaña e os servicios británicos xogan un papel fundamental nestes anos. Xogan un papel fundamental sobre todo co cambio de embaixador. O embaixador que estivo ata o ano 1935, Graham, era un embaixador no cal todos esos informes o que observamos é que non ten unha perspectiva, digamos, contraria á República. Sin embargo, a partir da chegada de Shilton, iso sí vai cambiar. Todos os informes van facerse dun xeito plantexando que aquelo é casi a chegada da nova República Soviética a España. E isto non estou falando incluso de informes previos a febreiro de 1936, é dicir, antes das eleccións da Frente Popular. Por que? Bueno, isto habría que falalo máis polo miúdo, pero, dende logo, hai unha tentativa moi forte por parte dos sectores conservadores, nomeadamente por parte da CEDA, de tomar o poder, facer unha especie, un golpe blando, a través do Ministerio da Guerra que está en posesión de Gil Robles naquele momento, con todo o Estado Maior do Exército, toda a estrutura do Estado Maior do Exército en mans de golpistas, ¿no? Dos que serán despois golpistas. Estou falando de Franco, estou falando de Queipo, estou falando de Godet, etc. Ben, no caso concreto de por que conto isto? Bueno, conto isto porque é curioso, porque as últimas informacións, ademais referidas respecto do último libro de Ángel Viñas, respecto dos servicios de inteligencia, nos indican que a presión sobre a Frente Popular e a presión para que a ola de indignación fronte á Frente Popular digamos, aumente, se incremente, ten lugar fundamentalmente nos meses de marzo, abril de 1936, en base á información suministrada polo cónsul británico en Vigo, Oxley, que lle transmite o embaixador británico Shilton a existencia de planes organizados por sectores comunistas e obxetistas inspirados en Deus. Bueno, isto saiu na prensa dunha maneira moi reiterada, podemos observar a prensa de abril, de maio, de xuño. É curioso que esta información entrara por Vigo. E non é, vou insistir, non é tampouco estrano, dende a perspectiva da súa papel de comunicación externa. Xa digo, Vigo ten o cable inglés, Vigo é un enlace de comunicación importante cara a Gran Bretaña. Por lo tanto, este aumento da alarma social respecto do que ocorre na sociedade vai provocar isto. De feito, bueno, hai textos do propio Oxley no que lle dice que a situación ali era moi seria, cando en Vigo, evidentemente, non pasaba nada moito máis extraño do que era o ritmo cotidiano nos meses de maio e xuño, unha realidade absolutamente inventada, unha realidade na que se plantexa incluso nun telegrama procedente da Mariña a intervención da flota da súa Majestade Británica para a defensa de cidadáns británicos, estamos falando antes de xullo de 1936, e, bueno, non hai prácticamente un texto prácticamente inventado, totalmente inventado, o importante non é eso, o importante é que o embaixador non nega esa información, o embaixador Shilton. Isto é un proceso increscendo que veo dentro dos meses anteriores, xa digo, pero que ten tamén a súa entrada, como decimos, tamén en Galicia, a súa trascendencia tamén en Galicia. A noroeste da Península Ibérica, por lo tanto, non é un destino secundario, nem moito menos. O noroeste da Península Ibérica vai a ser, durante a Segunda Guerra Mundial, importante por 4 funcións. Bueno, eu diría 3, e por unha máis, se queredes, que evidentemente ten moito que ver con esta ponencia. A primeira é o paso dos barcos, non? O paso dos barcos é autopista marítima, que significa estar na esquina, non? Por outro lugar, os portos da Coruña e Vigo. Os portos da Coruña e Vigo serán moi utilizados especialmente dende os anos da Guerra Civil por barcos alemáns
non só para reparalos, sino tamén para repostarse, e funcionaban prácticamente como unha base naval. O contraalmirante Dönitz, xa dende os anos 20, o xefe do Servicio de Información, o máis alto grado do Servicio de Información alemán, xa dende o primeiro momento contempla os portos de Vigo, da Coruña e de Ferrol como refuxios prácticamente seguros, moito máis durante os primeiros anos da Segunda Guerra Mundial. E en terceiro lugar, por unha terceira razón, Galicia importante, polo wolframio. Non falamos ainda do tema do wolframio, pero evidentemente o transporte de wolframio, ese mineral tan importante para o rumbo do bélico, vai ser determinante, non? Sobre todo nese xogo que se establece entre mercado negro e mercado oficial, non? Mercado oficial para os alemáns durante os primeiros anos, mercado negro para os británicos e aliados durante os primeiros anos do conflito, e ao revés a partir do ano 44. Non? Ese doble xogo que permitía ao Estado embolsarse, evidentemente, sempre de moitos recursos e moito beneficio. Estos tres son puntos importantes, pero hai un cuarto que poucas veces se cita, porque é un lugar sempre, durante os anos da Segunda Guerra Mundial, sempre, prácticamente no ano 41 ata o ano 44, principios do 44, é dicir, no gordo, no núcleo da Segunda Guerra Mundial, un lugar de posible invasión. Un lugar de posible invasión que pode ser, primeiro, a primeira alemana, e a segunda, sen dúbida ninguna, e cada vez máis contrastado con cada vez máis fontes, británica, dos aliados, concretamente. Ese titular fácil de Galicia puido ser Normandía, é un titular absolutamente real. Puido ser, evidentemente, como pudieron ser outros, pero desde logo as probas existen disto. Por lo tanto, ese lugar de posible invasión entre o ano 1941 e 1944 ten que estar vigiado, ten que ter redes de información, ten que estar medianamente controlado. Os centros neurálxicos de información de espionaxe alemán, fundamentalmente, que temos contrastado, desplázanse a Vigo, desplázanse a Galicia. Por qué? Porque consideran, no ano 43, porque consideran que por ali pode haber posibilidades e de feito desbaratan en parte a posibilidade de invasión. Ben, que pasa nos anos 40, nos anos da Guerra Civil? Prácticamente vamos pasar por arriba. No ano 40, xa digo, este cambio de Churchill respecto á perspectiva de como afrontar o rumbo da guerra, esta inserción de servicios de información vai facer que activen as primeiras redes de información as que xa existían en España. Non? Hai unha cuestión que ter en conta. Se activan porque prácticamente non existe rede de información estrictamente británica, digamos, unha extensión da rede británica en España. Isto é debido a que dentro dese reparto do intercambio de información, a Península Ibérica, España, mellor dito que Portugal, España, lle correspondía aos servicios de inteligencia francesa. E é verdade, a relación dos servicios de inteligencia francesa durante os anos da República, despois na Guerra Civil e nos primeiros anos da Segunda Guerra Mundial, coa caída de Francia, rómpense. E é aquí cando Churchill entra, digamos, e intensifica eses traballos de servicios de inteligencia, non? Esas redes. Non? Ese activa co que ten. E o que teñen son industriales británicos que ainda están localizados en Galicia ou servicios consulares. Por exemplo, o vicecónsul da Coruña, Henry Gullat, e o seu fillo, por certo, moito máis activo nestas redes de información o fillo que o propio vicecónsul, isto polas redes polo que indican, realizan vixiancia e observación con motocicleta por toda a costa galega, por poñer un exemplo. Sacan fotos, sacan planos, presentan información, etc., sobre o que pode existir respecto do control marítimo dos portos. Non? Como tamén industriais británicos que están asentados xa de algúns tempos, sobre todo nos anos 20, en Galicia, e que actívanse para enviar información neste momento. Iso é o mesmo que pasaba tamén cos alemáns. Quero dicir, o que pasa é que cos alemáns xa se activa dende finais dos anos 30, antes incluso dos anos 36. Cos servicios británicos agora vais a intensificar. Bueno, a realidade para os británicos do que acontecía en Galicia é prácticamente a mesma do que acontecía en España. Simplemente para contrastar unha frase
un escrito do 4 de maio de 1940 no que un coronel español que escribe dende Vigo unha información que se remite ao Foreign Office e que lle indica que se sentía moi cómodo en Vigo coa banda de nazi gangsters, textualmente, gangsters nazis, textualmente, que se encontraban en Vigo, que eran capaces de dirixir este país cara a un movimento fatal. ¿No? O control importante para os británicos é o Atlántico, nestes anos, sobre todo no 40, 41, 42. O Atlántico. O Atlántico no que hai que manter Gibraltar a toda costa, a fortificación de Gibraltar reactivase de unha maneira moi intensa desde estes anos, a construcción, por exemplo, que sabemos de todos esos búnkeres que existen na roca ou do aeroporto, non? Por exemplo, que existe en Gibraltar, é feita nestes anos nun tempo récord. Pero tamén o control das Islas Canarias, tamén o control das Azores. O control das Azores vai ser plantexado a través de un pacto non escrito, posteriormente se escrito a partir de principios de 1943 con Portugal, pero tamén o control da zona noroeste da Península Ibérica, é dicir, de Galicia, desa esquina da esquina. Non? Se había que establecer prioridades, nese momento de prácticamente derrota que ten Gran Bretaña a finais de 1940, se hai que establecer prioridades, se establecen planes para abandonar. O que decían era de abandonar o control, por exemplo, das Canarias por un territorio demasiado grande. Sin embargo, tamén se plantexa a resposta ante a pérdida dese territorio peninsular por os nazis, concretamente, de levar adiante accións militares contra Cádiz, Gibraltar, pero tamén contra Vigo e Ferrol, por la súa condición, dito textualmente, de enclave refuxio de barcos e submarinos alemáns. É dicir, esa planificación dunha posible derrota total co control de Gibraltar e co control de outros lugares, tamén non perde de vista os portos galegos. Ben, o primeiro que se fan nesta reactivación é, sin dúbida ninguna, facer informes internos, como xa dixe, os cónsules, etc. Informes internos que non é só unha cuestión de costa, senón que son informes internos do que acontece na sociedade. Hai varios informes respecto, por exemplo, da poboación de Vigo, da poboación de Coruña, destes anos, de cal é a súa carestía, da industria da conserva, bueno, dos materiais, de que o café e o tabaco son difíciles de encontrar, que o petróleo é extremadamente escaso, incluso, decir, informes moi valiosos para entender que era o que pasaba realmente nestes anos internamente, pero que deducen unha actividade moi intensa de información primeiro. Por un lado, a información. E por outro lado, a preparación de líneas de sabotaxe, de redes de sabotaxe, no suposto de que se activara. E como se activa? Sempre se contempla a invasión nazi de España. Se Alemania invade finalmente España, ainda que sexa con apoio ou con consentimento de Francisco Franco, entón activaríanse, debido á perda desa condición de non beligerante do Estado, e activaríanse estas líneas de sabotaxe. Redes de sabotaxe que se van infiltrando xa digo, dende os anos 40. Unha rede de sabotaxe que, en principio, contan cos que xa existentes, como pasa coa información. Temos redes, como, por exemplo, a famosa rede Ponzán, que cubre todo o norte da Península Ibérica, que está feita a través de estruturas previamente de carácter anarquista, que se activa neste momento, que debe o seu nome, ademais, a un maestro de Berdeogas en Dumbría, Ponzán, Maño, pero que estaba localizado en Berdeogas, se cubre toda esta zona. É unha zona de moita información, todo o norte, e a rede vai caer, o coñecemos a través da caída desa rede, dunha primeira caída da rede, porque despois continuará, pero esa primeira caída da rede era só de información, non de redes de evadidos, como será posteriormente. Esas redes de información van a ser detidas persoas en todos os lugares, en Valencia, en Barcelona, en Logroño, en Zaragoza, en Cádiz tamén algunha, tamén en Vigo e tamén en Coruña. Temos que ter en conta unha cuestión. A proposta do novo embaixador británico que chega a España en xuño de 1940, Samuel Hoare, a consigna oficial é non colaborar, digamos, cos que xa están en España, por varias razóns.
prefire confiar nos seus, para entendernos. Esa é a política oficial. É unha política oficial, un discurso oficial mantido, entre outras cuestións, porque o pacto preestablecido con Franco e co réximen é non atravesar as liñas vermellas. E a liña vermella é non traballar en contra do réximen de Franco. É dicir, a condición de non beligerante do Estado se podía se romper por parte unilateralmente por parte do Estado sempre cando o Estado franquista considerara que traballaba en contra dele. É dicir, que se está plantexando unha posible invasión, se poden sacar fotos, se pode sacar información do que querades, pero non se pode sacar información que leve a unha posible invasión e, polo tanto, unha posible caída do réximen. Non? Esta é a opinión oficial, pero realmente na práctica sabemos que isto non se fixo totalmente así, senón que, como xa vimos, a infiltración destes servicios militares dentro da primeira formación guerrilleira que hubo, do Maquis, que hubo en España, a Federación de Guerrillas, León Galicia foi moi importante. Se está preparando as redes de maneira absolutamente secreta, teóricamente de maneira secreta, e aquí partimos ao inicio da presentación. O mundo da información é moito máis complexo e, sobre todo, moito máis global. Eu teño as miñas dúbidas de que isto non se coñecera por parte do franquismo, pero non interesaba movelo. Interesouse por movelo nun momento concreto, cando se vio amenazado. Pero neste momento non lle interesaba especialmente movelo, por que fora. Ben, bueno, os planes de infiltración desta guerrilla e as posibilidades, as planificacións posibles dos servizos de operacións especiales na Península Ibérica están perfectamente conformadas. Hai 3 zonas, unha delas, perdón, hai 10 áreas, nas que se divide a Península Ibérica, nomeadamente España, pero, sin embargo, se dividen en 3 grandes áreas, esas 10 áreas concretas, ¿no? Que se corresponden con espazos fundamentalmente guerrilleiros. Pero esas 3 grandes áreas, que son de norte a sur, unha, a de norte, a superficie do norte, especialmente da zona noroeste, ata as montañas de Gredos, é dicir, toda a zona norte española, tería a súa base de operacións ou de comunicación non en territorio español, é dicir, non en Vigo, por poñer un exemplo, senón en Porto. Isto é relevante porque isto nos leva tamén a outra nova pista, que, por que en Porto? Bueno, porque ali están as compañías vinateiras inglesas, nas que teñen unha capacidade de relación maior. Porto posiblemente ofrezca unha menor presión para os sectores británicos nese momento, pero observamos tamén, dende a actividade da guerrilla, unha participación con Porto, sobre todo nos primeiros anos, debido a esta estructuración plantexada do Foreign Office, moito máis intensa da que poderíamos pensar. Non é Porto porque sí, senón que é Porto porque é un lugar central por onde tanto entran como saen redes e comunicacións guerrilleiras, para a estructuración da guerrilla. A diplomacia nese momento mantense a defensiva e tamén se conforman dende o noroeste as redes de fuxida, as famosas redes de fuxida, as redes de evasión, etc. Redes de fuxida que teño que decir xa dende o principio, anticipando quizás en parte o final, que son redes de fuxida utilizadas por estruturas clandestinas que tanto neste momento van operarse a través con control moi estricto por parte da Embaixada Británica. Son redes que van dende os Pirineos, son rutas que van dende os Pirineos ata Vigo, ata Redondela, ata Porto, ata Lisboa, é dicir, que cubren transversalmente toda a Península Ibérica e que teñen sempre as mesmas paradas. Concretamente, por exemplo, unha moi concreta desde o noroeste no Hotel Oliden en León. Ben, estas redes de fuxida, a través do traballo realizado nos propios papéis do arquivo privado de Sabolfor, observamos como o embaixador británico non levaba especialmente este capítulo, pero si o levaba a súa muller, Lady Moth. A muller era a que se encargaba, implicada directamente tamén, como moitas outras mulleres de embaixadores, e non só de embaixadores nese momento, era a que levaba directamente, digamos, o control
e o cuño, para entendernos, de autenticidade das redes de evasión. Non? Estas redes, anticipando en parte o que quero decir é que se activan para sacar soldados, paracaidistas, persoas que teñen que ser protegidas, xudeus, etc. Se activan para todo tipo de persoaxes. E se activan ata o ano 44. A partir do ano 44, as redes son as mesmas, as rutas son as mesmas, exactas, pero sirven para sacar fundamentalmente nazis. Para sacar nazis ou para protegerlos. Hai un dato moi relevante que non está ainda publicado, pero que en algún momento haberá que abordar, que 2 anos despois do remate da Segunda Guerra Mundial hai, nun texto, nun informe que se plantexa, hai 600, cando menos, 600 persoas, eu creo que máis, 600 persoas perseguidas polas Nacións Unidas que están vivindo en España, 600 nazis ou ex-nazis. Algúns deles, nese momento, no ano 47, se os repatrían a Alemania. Por lo tanto, non serán todos, evidentemente. Pero eses 600 nazis, cando menos, están computados e posiblemente a cifra sexa moito mellor. Como chegaron? Chegaron a través destas rutas. Sen dúbida, rutas que funcionaban inicialmente para Inglaterra, pero para a Gran Bretaña, para as Nacións Unidas, pero que despois funcionan para outra. Ben, bueno, as redes xa digo, intensifícase durante todos estes anos. Tería varios textos aquí para comentar do que está pasando na Coruña, no que está pasando en Ferrol, na relación destas estructuras, non? De quen conforman, os bancos que o conforman, o papel de, por exemplo, de Vilagarcía, dos portos da zona das Rías Altas, das Rías Baixas, en relación co tráfico do Wolfram, etc. Toda unha serie de actividades neste momento. Actividade tamén de vixiancia dos portos galegos. Portos galegos que, xa digo, sirven e seguirán servindo ata o ano 44, ben avanzado, tanto de repostaxe como de arreglo, pero tamén para manter ali a guarnicións alemanas, non británicas, alemanas. É moi nomeado o caso da base naval da Graña, onde se atopa ainda hoxendía material documental procedente da base naval da Graña en Ferrol, escolas, actividades varias, etc. É dicir, os barcos nazis paraban ali durante moitos meses. Moitos meses e tiñan, os membros, evidentemente, alemáns, tiñan toda unha serie de actividade ali. Non podían sair moito, de feito, se proíbe a partir do ano 41, que baixen os mariños, hai un control maior que baixen os mariñeiros aos portos de Vigo e de Ferrol. A base naval da Graña está, como se sabedes, un pouco máis afastada do que o centro urbano. Se controla mínimamente debido a isto, a que non se teñen que ver moito esa grande actividade de apoio que tivo o franquismo respecto a isto. E a terceira fase comeza no ano 43, cando xa está moi difundida, especialmente en finais del 42, a posibilidade dunha invasión aliada. Unha invasión aliada que terá como centro, como núcleo, a zona norte galega, non? A zona norte galega. As zonas costeiras, etc. Vai haber toda unha serie de planificacións por parte dos británicos, pero tamén vai haber toda unha serie de reforza das defensas antiaéreas de costa entre Vigo e Ferrol. E tamén vai haber un desplazamento de tropas masivo a zona entre Ferrol e Ribadeo entre o ano 42 e especialmente no ano 43. Por qué? Porque non hai máis con que defender esa zona. É unha zona absolutamente falta de defensa. Evidentemente, os medios británicos aliados sinalan por aí porque saben que hai un oco importante de defensa nesa zona se se quere facer un transporte, dende logo, aeronaval, como era o que se pretendía facer. Ben, bueno, a constatación desto durante todo o ano 43, desta presencia activa, casi real, desa invasión británica neste momento é constante. Charlas diplomáticas que podemos apreciar a través dos informes, incluso por o embaixador italiano de España lle comenta esta posibilidade deste rumor de invasión. Avións, batallas aeronavais
que se producen durante todo o ano 43 e anteriores que teñen lugar nas costas galegas, avións británicos que sobrevoan a fronteira entre Galicia e Portugal no verán de 1943, avións británicos que no verán de 1943 tamén lanzan bombas sen cargas, sen detonar, sen capacidade de detonar concretamente en Ferrol. E con todo este contexto, con esa presión interna que vos comentaba ao principio da carta dos procuradores e da posibilidade de golpe de Estados Generais, o embaixador británico Samuel Hoare lle pide unha entrevista a Franco en Meirás o 20 de agosto de 1943. A presión coa conferencia de Quebec atrás, co apoio dos membros da conferencia de Quebec atrás, é que Franco saia do poder e que deixe o poder ou ben un general. Se plantea tamén a posibilidade de un general medianamente liberal ou que sirva de paso, mellor dito, un general liberal que sirva de paso á restauración monárquica de Don Juan. Ben, Samuel Hoare se vai, a resposta de Franco está moi narrada en moitos lugares, en Meirás é unha resposta absolutamente ambigua, absolutamente prácticamente sen decidir, unha sorpresa. A narración de Samuel Hoare é impresionante, non? Ese Berchtesgaden galego que era o Pazo Meirás, Franco prácticamente nin se inmuta, quere falar, ele está contando todas as medidas que ten que tomar, Franco lle fala do paisaxe galego, lle fala do campo e do tempo. Quero dicir, isto está narrado por ele, ademais no seu arquivo privado, e ante iso vais a Londres, xusto por iso se fai de emerxencia, por iso se fai de urxencia, vais a Londres e tarda tempo en volver. Non volve en setembro. E todo o mes de setembro hai rumores de invasión. Invasión, evidentemente, por la parte galega e de posibilidade de invasión para presionar a Franco. Ben, o 8 de outubro de 1943 Samuel Hoare volve e tamén, bueno, digamos que desminte este elemento de invasión, pero o embaixador somete a presión ao franquismo sen dúbida, non? Ben, cando volve, aquí hai algo cambia, algo muda na perspectiva de Franco, aínda que non mudará totalmente ata ben avanzado o ano 44 respecto da súa participación no EXE. Que nos interesa neste momento? Pois que Gran Bretaña, eu creo que nestes meses vira tamén hacia unha adopción dunha política non tan intensa Gran Bretaña e Estados Unidos hacia o franquismo. A presión vai a ser moito máis económica que real. Por que? A miña interpretación é que Franco, os servicios franquistas, coñecían, evidentemente, toda esta rede de información e de posibilidades de invasión, evidentemente, que existían por esta zona, e nun momento determinado, en outubro de 1943, o general Vigón lle dice textualmente a Samuel Hoare, ao enviado da Embaixada Británica, que os británicos pasaran as liñas rojas. A liña roja, a liña vermella, como xa vos comentei, é precisamente traballar en contra do réxime. Se desvela toda esta rede. Unha das redes, a primeira das redes, quizáis, que salta é que eu creo que a das máis relevantes que existen na península, xunto das redes británicas de información, xunto coa americana de Barcelona, é a rede coñecida como Rede San Miguel. Unha rede que opera, que teñamos hoxe en conta, en todo o norte da Península Ibérica, que vai dende Vigo ata Teirún, ata Bilbao, e que se desmantela prácticamente da noite a mañá, que ten localizados a 90 enlaces e que surten de información de portos, de barcos, de fábricas de guerra, de desplazamento de tropas, información política, etcétera, etcétera, durante moitos meses. Ata que isto, en outubro, xa digo, de pouco tempo despois, días, horas, despois de que chega Samuel Hoare, isto sai a luz. Sai a luz é unha medida de presión, evidentemente, para decir a Gran Bretaña que esa liña vermella atravésase, non? Pero a verdade é que isto nos desvelou unha cantidade enorme de información sobre como funcionaban e como eran as redes dos servicios de información británicos
en España e concretamente en Galicia, de unha maneira evidentemente moi clara. Ben, como esta outra cuestión alusiva a esta rede do norte, e que creo que é importante citala, en que sexa brevemente de pasada, é que a caída desta rede non se fai por unha denuncia, faise teóricamente por unha denuncia privada, dunha persoa pertencente a esta rede, pero faise a través dun traballo dende Bilbao, un dos centros tamén de espionaxe nazi e británico, de unidade tamén de espionaxe nazi e británico en España nestes anos, dende Bilbao, un dos máis importantes membros do Servicio de Inteligencia da ABER en España, desplázase concretamente a Coruña para operar sobre esta rede de información. Desplázase no verán de 1943, desvela, ou creemos que desvela toda esta rede, e esta rede dase os servicios de información españois, teóricamente, e posteriormente os servicios de información españois yo comentan, evidentemente, os británicos. Esta rede foi desmantelada, xa digo, polo Servicio de Información alemán, porque consideran que, bueno, que é relevante, moi relevante para o rumbo da guerra. Non se desplazan por calquer motivo e a verdade é que o resultado delo foi interesante, foi moi relevante para ellos. Non? De feito, o propio o alto mando que se desplaza é Walter Gies, en aquel verano 43, Gies, despois, no seu proceso de nazificación, dice que el rompeu o círculo do espionaxe británico en Bilbao. Espionaxe británico en Bilbao que, xa digo, chega dende Bilbao ata Vigo, e que ten participación moi intensa precisamente por esta tentativa de invasión británica por o norte. Ben, bueno, a partir do ano, esta nova fase, a partir do ano 43 ata mediados do ano 44 aproximadamente, unha fase na que se vai vendo como o franquismo vai modulando e, polo tanto, os servicios de información británicos aliados non teñen tanta intención de botar afora Franco, para entendernos, falando moi coloquialmente, esa frase de Kissinger creo que é perfectamente aceptable aquí. Franco, para os británicos ou para os aliados, é un hijo de puta, pero é nuestro hijo de puta. E, por lo tanto, Franco sigue aí, é un mal menor, e conseguirá, deste xeito, instalarse dentro de consolidar, digamos, o seu poder. Ben, dende o verán, a partir do verán de 1944, xa se observa como estas redes xa non son tan relevantes para o propósito que tiñan, e o que se observa dende o verán do 44 é precisamente unha reconversión destas redes. Unha reconversión cara xa ao mundo bipolar. Non o decimos porque ese mundo, porque sexamos historiadores e sepamos o que vai pasar despois, senón que os debates sobre o novo mundo bipolar están moi presentes internamente, cando menos nos embaixadores, nos debates diplomáticos, dende o ano 40, xa, 40-41, especialmente en Londres, debido á chegada de moitos exiliados, de moitos gobernos de exilio, que teñen en Londres, evidentemente, o seu único núcleo de, digamos, de reunión, ¿no? E que se realizan aí. E aí é onde se fragúa, coa colaboración dos Estados Unidos, evidentemente, a consideración dunha Europa unida, a consideración do que temos hoxe en día como, desde logo, como Unión Europea. Ese novo marco demanda tamén un cambio nos servicios de información. E dende o verán de 1944 se está planificando xa dende a inteligencia británica como operar de outra maneira en Europa. ¿No? No caso concreto de Galicia, evidentemente, Galicia deixa de ser ese papel tan intenso que tivo durante estes anos da Segunda Guerra Mundial, xa digo por todos esos factores, pero fundamentalmente militares, estratégicos na cuestión de Wolfram, e a partir de 1944, Galicia, digamos, os servicios de inteligencia siguen existindo, pero os objetivos se van cara a outros lados destas redes. Non? Para rematar xa, para non estenderme moito, entendo que no debate poderemos ampliar máis algunha cuestión que se queira preguntar ou que queirades que se queira plantexar.
volver ao anterior a 3 cuestións. O mundo da información é un mundo moi complexo, un mundo no que non se pode pensar que uns están vestidos de vermello e outros de azul e xogan un partido de fútbol, non? É un mundo no que a información é global e, polo tanto, ese mercado ten que estar. As relacións entre Gran Bretaña e Alemania son, coa excepción destes 5 anos, son moito máis estreitas en cuestións económicas, etc., e moito máis intensas cunha tradición xa previa. Eso por un lado, entender isto dunha maneira distinta, entender tamén que a Segunda Guerra Mundial lles permite a todos os servicios de información ter unha evolución, unha modernización espectacular, moito maior que que sufriron na Primeira Guerra Mundial, e iso, Galicia tamén foi un campo interesante, non? As redes de información, as torres de información, a creación das famosas torres de Borneiro, que eran como non só en Borneiro, sino en Dos Hermanas en Sevilla, que eran como antiguas modelos de GPS, non? Para hoxe en día, non? E que cambiaron, revolucionaron evidentemente a información aérea e naval tamén, e decir tamén o importancia tamén das redes de evasión. Redes de evasión que, xa digo, non pararon na fuxida de xudeos ou de paraquedistas ou de soldados británicos, sino que continuaron funcionando coa mesma efectividade, cando menos, ou polo menos coa mesma relación despois do remate da Segunda Guerra Mundial. Conclusión final, Galicia foi un lugar referencial para o rumbo da guerra en Europa, polo tanto, os servicios de inteligencia británicos e os alemáns, que eran os dous, evidentemente, que xogaban aquí, tiveron un papel moi intenso, e activáronse dunha maneira moi intensa nesta terra. Non necesariamente, hoxe en día, non hai necesariamente que estar físicamente nos territorios, pero naqueles anos, evidentemente, sí. Asistimos a unha expansión destes servicios en moi pouco tempo, moi intensa, verdade? Xa digo, posiblemente no ano 40, no ano 44, pero que creo que é necesario resaltar para resaltar o papel que tivo neste territorio, non? Un territorio que non houve guerra mundial, pero que, dende logo, os avións, os barcos, os petroleiros afundidos, o Wolfram, os espías tamén, formaron parte cotidiana, sen dúbida, deste territorio. Nada máis, moitas gracias.